non entran dentro de esos programas que lle gustan a vostede e que mira asiduamente, seguramente, porque se sabe o título de todo, seguramente, hasta ahora. E de que van, evidentemente, pois non, non vai desto. E eu non dixen en ningún momento que o chamaran funcionarios. Eu non sei que chama, está en outro lado do teléfono. Eu sei que chaman para avisar que vai a inspección. E eso yo digo aquí, e é certo, e non me ocurra a mí soa. Pregunte aos alumnos cantas veces suceden estas cousas. Porque vivir de espaldas a sociedade non vai solucionar os problemas. E intentar botar merda sobre o bipartito tampouco. Antes de botar merda sobre os demais, limpien a súa casa, aclaren, den explicacións do que están facendo e despois entón poden poñerse a criticar os demais. Pero mentras teñan toda a merda na súa casa, o primeiro que teñen que facer é limpiar, vale? Porque decía o señor Tellado que o goberno trata con dignidade e respeto á cidadanía. Roubar os desempregados non é nin manter a dignidade nin respetar a cidadanía. Pero que ademais, eu estou falando de outro caso de posible corrupción, donde unha organización que se declara sin ánimo de lucro solo contrata empresas do mismo funcionario de Francisco Novoar que é o empresario de Academia Postal. E non o digo eu, aparece no informe do Consello de Contas. Polo tanto, é o Consello de Contas quen está avisando ya así de que aí hai un posible fraude. E vostedes pasan, pero volverá a pasar despois, como pasa neste caso. As dúas traballadoras que denuncian, as ningunean, e agora veñen vostedes a poñerse medallas que non lle corresponden contra a corrupción. Polo tanto, vostedes minten, e o único que saben facer é mentir, para ocultar toda a basura que teñen dentro do seu propio partido. Nos non queremos saber a contabilidade A dos cursos de formación, igual que non queremos conocer a contabilidade A do Partido Popular. Eso temos claro que está aí. Nos interesa que pasa con toda a parte B. Ese é o auténtico problema que temos no noso país co goberno do Partido Popular. E mire, falaba o señor Tellado tamén de que a oposición está facendo purgas. Purga lle chama vostede a facer xustiza. Xustiza social, algo que está reclamando a sociedade galega. E que se acabe coa corrupción, que se deixe de roubar o diñeiro dos galegos e das galegas para que acaben en mans de empresarios amigos do Partido Popular. Unha auténtica trama de corrupción. Porque pode ser, e é certo, que hai corrupción en moitas máis organizacións, pero que hai no Partido Popular unha trama organizada, corrupta contra os intereses deste país. E iso é o que ten que acabar indo a xustiza. E iso é o que vostedes teñen que lavar antes de atreverse a criticar a ninguén. Nada máis. Gracias, señora Martínez. Grupo Parlamentario.